Hoxe toca festa, toca cabazo. Quero felicitar a asociación, quero felicitar as que están vendendo aí na zona da dereita, aos rapaces e rapazas que están recaudando fondos para a excursión do colexio ao fondo, e os que están e as que están aquí, que están cociñando dende as 6 da mañana.